Benvidos a Amicos, unha asociación fundada en Ribeira no ano 2000 da man dun grupo de pais e nais que buscaban conseguir unha atención profesional e personalizada para os seus fillos e fillas, persoas con discapacidade intelectual. 25 anos despois, un equipo multidisciplinar de 115 profesionais acompaña a máis de 1000 persoas cada día, mellorando a súa calidade de vida e impulsando a súa participación activa na comunidade e no coidado da natureza. Pero achegarse a estes obxectivos require un traballo constante e incansable dende as distintas áreas de entidade. Persoas onde acompañamos a máis de unha vintena de peques desde os 0 aos 21 anos no noso centro de Oleiros e máis de 100 persoas no Centro de Atención Integral de Boiro. Aquí o noso acompañamento das persoas que máis apoio necesitan e das súas familias, sempre situándoas no centro e traballando para que consigan os seus obxectivos de vida. Formación e emprego, dende onde nos achegamos a todos os puntos de Galicia e na que contamos con delegacións a nivel nacional para fomentar a autonomía das persoas con discapacidade ou en risco de exclusión social, facilitando o seu acceso a oportunidades de emprego dignas e sostibles. Pero o impacto vai máis alá. Dende fai máis de 15 anos, Amicos aposta fortemente pola cidadanía activa das persoas con discapacidade intelectual como axentes clave no coidado do planeta e referentes dunha sociedade plural e concienciada. Unha labor a nivel europeo que impulsamos dende as áreas Terra e bosques, onde desenvolvemos as accións do coidado do patrimonio natural e da biodiversidade dun dos nosos bens máis prezados, a Monte Galego. Os activistas medioambientais da entidade non só realizamos accións de sensibilización con escolares e empresas colaboradoras, senón tamén acudimos sobre o terreo a través da limpeza, custodia, rehabilitación e plantación de bosques. Mares e ríos, onde encadramos todos os nosos proxectos de coidado e restauración dos espazos mariños, a través de iniciativas de inclusión lideradas polos nosos axentes medioambientais, persoas con discapacidade intelectual especializadas no tema. Proxectos cunha forte actividade sensibilizadora e de posta en valor. Ao longo dos anos, a nosa labor foi recoñecida pola súa excelencia e impacto. Para nós, cada recoñecemento é un estímulo para seguir mellorando e construir un mundo máis inclusivo. Amicos é moito máis que 25 anos de historia. É un compromiso continuo coa innovación, a inclusión e o benestar social que impacta directamente sobre a vida de máis de 1500 persoas diariamente. Pero se algo aprendemos en tantos anos de traxectoria é o moito que queda por facer. E nós seguimos no camiño.